Boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo a este pleno ordinario de 31 de febreiro ou de marzo de 2021 do Concello de Fene, con 6 puntos na orde do día. A interventora non podía vir, tiña a parte dos días, tiña unha cita médica para xustificar para non asistir hoxe aquí. Punto primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 4 de marzo de 2021. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de conta das resolucións da alcaldía dende a número 233/2021 a 329/2021. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 3. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista de Fene con motivo do apoio á defensa e promoción da escola pública expediente 2021/X999-289. Dou a palabra á voceira do Partido Socialista. Traemos esta moción cos seguintes puntos de acordo. Reforzar o carácter vertebrador da escola pública como a rede garante plenamente o dereito á educación, recollido na Constitución española para o que deberán. Primeiro, incrementar o financiamento educativo para garantir un servicio de calidade, como suma de excelencia e equidade nas distintas etapas obrigatorias e non obrigatorias. Segundo, ampliar a oferta de actividade complementaria e extraescolar na oferta educativa que se atenderán á formación integral dos estudantes. Terceiro, seguir incrementando a creación de centros integrados de educación que comprenderán a todos os niveis escolares, desde a educación infantil ao bacharelato. Cuarto, incrementar os orzamentos destinados para a inversión nos centros ordinarios e tamén como recursos humanos e materiais para poder atender nas mellores condicións as diversidades do alumnado con necesidades educativas especiais, tanto no Concello de Fene como noutros concellos de Galicia. Dotar aos centros educativos públicos do noso Concello, así como ao seu alumnado, dos recursos materiais necesarios para poder garantir unha educación telemática ante a posibilidade dunhas novas suspensións da actividade docente presencial durante o curso. Sexto, impulsar o desenvolvemento profesional do profesorado e a carreira docente. Sétimo, velar por o cumprimento de todos os criterios de admisión e equilibrio de escolarización heteroxénea do alumnado e os diferentes centros educativos segundo se recollen na LOMLECE. Oitavo, fortalecer a intervención das familias, profesorado, alumnado e do conxunto da comunidade educativa na xestión e control dos centros públicos a través dos órganos colexiados de goberno e a participación recollidos na LOMLOE. Noveno, dar traslado desta moción á Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Alguna intervención, Partido Popular? Boa tarde. Trátase de 7 puntos que se tratan aquí a debatir e no que o Partido Socialista busca o apoio do resto das formacións que forman parte desta corporación. Nos, en primeiro lugar, temos que mostrarnos totalmente disconformes con cada un dos puntos que están aquí, principalmente porque se trata de unha moción que trae unha mestura de asuntos que non entra en profundidade en ningún deles, nin a desenrolarlos, nin ao longo da moción, nin ao longo dos acordos. Tamén presenta unha serie de propostas moi pouco claras, unhas propostas que confunden asuntos e unhas propostas que na maioría das ocasións nin sequera son competencias da Xunta de Galicia. A moción demostra un escaso coñecemento do sistema educativo que ten a nosa comunidade galega por parte do Partido Socialista, o cual non nos sorprende, e o que ven a demostrar son os intereses partidistas que pretenden facer ruído, como son sempre a sanidade galega e tamén a educación galega, pero que non buscan en realidade unha mellora do sistema. No primeiro punto, cando se fala dun aumento do financiamento educativo, compre salientar que a Xunta de Galicia acaba de aprobar uns orzamentos para o Departamento de Educación e Cultura de preto de 2.698 millóns de euros. Uns orzamentos que o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista neste caso tampouco apoiaron. É un dos orzamentos máis elevados do Goberno autonómico, supón un incremento dun 6,6% con respecto ao ano anterior, que é unha cuantía bastante salientable e bastante interesante para un orzamento que xa non era
baixo porque estaba consolidado en Galicia, sendo unha das prioridades do noso presidente, para facer do noso sistema educativo un referente de calidade e de equidade. A Xunta de Galicia non solamente incrementou o financiamento educativo, senón que o fixo en exclusiva cos votos do Partido Popular. En canto ás actividades complementarias, deberían de saber que as actividades extraescolares son competencia única e exclusivamente de cada centro, xa non por coñecer o sistema educativo galego, que pode nos escapar a moitos dos que formamos parte desta corporación, senón e principalmente por ser concelleiros deste Concello, nunca mellor dito. Sabemos todos que iso é competencia o promover, organizar e facilitar estas actividades corresponde a cada un dos centros educativos que existen. Por tanto, esa proposta do Partido Socialista de ampliar a oferta de actividades complementarias extraescolares parece partir dun absoluto descoñecemento do funcionamento do sistema educativo. Decir e complementar que, pese a que non seña competencia da Xunta de Galicia, ou igual que tampouco é do propio Concello, cando nalgún ano hai en outras legislaturas se financiaban actividades extraescolares de algún centro educativo en concreto, non sendo competencia, si decir que a Xunta de Galicia aprobou un protocolo específico para estas actividades extraescolares, para que sean dunha maneira equitativa para todos e sempre basándose en criterios de expertos tales como o Comité Clínico e tamén o Comité Educativo. A creación de centros integrados. O Partido Socialista, nesta moción, propón seguir incrementando a creación de centros integrados de educación que comprendan todos os niveis escolares, desde a educación infantil hasta a educación ao bacharelato. No actual marco normativo do ensino público non é posible, non se contempla a figura de centros integrados que impartan ao mesmo tempo educación infantil, educación primaria, ESO e bacharelato. A non ser que o que este propoñendo o Partido Socialista é que se privatize o ensino público, porque nos CPR sí que se pode facer eso. En canto ao incremento dos recursos en atención á diversidade, Galicia é un referente en materia de inclusión, pois precisamente gracias ás políticas educativas inclusivas impulsadas pola Xunta de Galicia. É a comunidade autónoma con maior porcentaxe de alumnado con necesidades educativas especiais integrado en centros ordinarios e, concretamente, o 93,3%. Isto é unha estadística sacada do Ministerio de Educación, do Goberno de España. É posible, gracias á colaboración do conxunto da comunidade educativa, tamén e, sobre todo, a labor que están ofrecendo os 4.000 profesionais especializados na atención ao alumnado con necesidade específica de apoio educativo, que supón un 22% máis que hai 6 anos, e o conxunto tamén do profesorado que están entendendo cada día máis a problemática que existe coa diversidade. Dende a Xunta de Galicia se está a levar un traballo coordinado e consensuado coas entidades e colectivos de atención á diversidade e tamén se conta cunha ampla oferta formativa para o profesorado no ámbito da inclusión e tamén da atención á diversidade. En canto ao desenvolvemento do profesorado, as accións formativas para o ensino e para os distintos profesionais que están a prestar servicio no noso sistema compre con máis de 1.700 accións formativas nas que están a participar un 30.000 docentes. Ben, é certo que esas formacións non son obligatorias, que son voluntarias, pero están ao servicio de cada un dos profesionais que se adican á formación na nosa comunidade. Acábase de aprobar o Plan Anual Formación para... Bueno, aprobouse o Plan Anual para a Formación do Profesorado do curso 2021 e tamén convocáronse prazas de promoción interna do Corpo A2 ao Corpo A1. En canto aos criterios 6 e 7 de admisión, equilibrio na escolarización heteroxénea e fortalecemento do control dos centros públicos, a Xunta de Galicia está a cumplir coa normativa que está en vigor, sexa cal sexa, polo que non se entende tampouco esta proposta que se fai por parte do Partido Socialista. No caso do cumprimento de todos os criterios de admisión e de equilibrio na escolarización heteroxénea do alumnado entre os diferentes centros educativos, segundo recolle a LOMLOE, a inspección indicativa vela polo cumprimento de toda a normativa en vigor conforme establecido tanto na Lei Orgánica 2/2016 como no artigo 3 do Decreto 99/2004 do 21 de maio, polo que se recura a organización e o funcionamento da inspección educativa e o acceso ao Corpo de Inspectores de Educación na Comunidade Autónoma de Galicia. Quer dicir, a normativa que existe a día de hoxe a través dos inspectores
funcionarios da Xunta de Galicia, pois están a cumprir a normativa, non van por libre. E a normativa que ven establecida, evidentemente, desde o Ministerio de Educación, porque aquí non existe, en ese respecto, outra normativa aplicable, non? Entonces, é como un pouco poñer en duda que o funcionario non está a cumplir a normativa. No caso de fortalecer a intervención de familias, profesorados, alumnados e do conxunto da comunidade educativa na xestión e control dos centros públicos a través dos órganos colexiados de goberno e participación recollidos na LOMLOE, aquí, pois, evidentemente, xa contamos cun claustro onde participan os profesores no goberno do centro, con responsabilidade para planificar, coordinar e formar, etc., e tamén o que é o Consello Escolar, onde xa forman parte pois os diferentes membros da comunidade educativa, dende o profesorado, pasando por pais e nais e tamén pasando polo propio alumnado. En fin, o que se dicía ao principio, trátase dunha moción que para facer ruído, que non trae ningún punto en concreto que pode ser obxecto de desarrollo, porque se limita a recoller 7 puntos que nada ou pouco teñen que ver co sistema educativo da nosa comunidade. O Partido Popular non pode apoiar esta moción e vai a votar en contra. Primeiro, non sei se Grupo Mixto Esquerda Unida, algunha intervención? Bloque Nacionalista Galego. Boa tarde a todos e a todas. O BNG apoia o ensino público de calidade, pois é unha das súas máximas. Eu a verdade é que me quedo un pouco sorprendida co argumentario da voceira do Partido Popular, porque eu sí que coñezo a realidade do ensino, dunha parte do ensino, e lle podo decir que nas escolas infantís, cando o presidente da Xunta de Galicia anuncia a bombo e platillo que os segundos irmáns non pagarán cota nas escolas, tardaron 6 meses en ingresar esa parte que lle correspondía de cota ás escolas infantís. Por lo tanto, non pagaban nin os pais, nin pagaba a Xunta de Galicia. Creo que debería de, xa que vostede di que sabe moitísimo de todo este tema e de que está, bueno, pois que vostede cree que a Xunta de Galicia fai todo tamén. Xa lle digo eu que desde a parte das escolas infantís para nada. De ben feito para nada. Sigo dicindo que nin pagaban os pais porque esa era a máxima de Feijóo, que nada, que serían subvencionados os segundos irmáns, e lle podo decir que durante 6 meses nin pagaban uns nin pagaban outros. Por lo tanto, as escolas infantís se sufriu moito. Non quero relembrarlle o caos tan horroroso que sufriron os centros educativos, e aquí xa falou de Fene, cando chega setembro e non teñen ningún tipo de plan de seguridade pola Xunta, donde veíamos con estupor que as direccións dos centros tiñan que buscarse a vida literalmente para poñer sinais nas aulas, nas entradas do cole, e tuveron que recurrir ao Concello para solicitar axuda, que a Xunta non prestou en ningún momento. Polo tanto, o BNG vai a votar a favor desta moción. Contesta o Partido Socialista. Escoitando a voceira do Partido Popular, parece que vive no mundo de Yupi. Realmente non ten nin idea do que está a acontecer, polo menos nos coles do seu concello. Porque se vostede está dicindo o que está dicindo é que non se deu unha volta. Pero, sin embargo, logo, tanto nas comisións como o que sería nos plenos, vostede ven que pregunta. Entón, realmente, se a Xunta de Galicia estuvera facendo tan ben, estuveran tan sumamente sobrados os coles como vostede di, sí, esta moción non tería lugar. Ten vostede razón, non tería lugar. Pero recórdolle que vostede debería falar co señor Feijóo, xa que ten comunicación directa, porque ten aquí moitos datos e demais, estalle dicindo todo, de que está todo sumamente estupendo, sí, vostede debería apoiar o que sería a educación de calidade, porque logo contradícese co que vostede pide no resto de rogos e preguntas ao largo de todos os plenos que levamos nesta legislatura. Entón, contradícese bastante. Por un lado, di que os colexios que dan pena, e por outro lado, di que está todo estupendo. Entón, bueno, teña un pouco de coherencia cos seus planteamentos. A nós, se vostede non apoia, o que está deixando ver é que realmente, ao final, para vostede, a educación a día de hoxe e os coles e a aportación da Xunta de Galicia, tal como decía a compañeira do BNG, sí,
Non sei onde estaba vostede cando aquí pedía que se lle suministrara, sí, o líquido de lavar as mans, sí, e de desinfectar, cando non chegaba da Xunta de Galicia, co cal ten vostede moi pouca memoria. Sí, ten que rebobinar co que decía unhos plenos aí atrás, sí, porque ven que botaban cara, sí, ven que botaban cara vostede aquí, que non se lle facilitaba, vale? Un pouco de respeto, primeiro, vale? A ver, non fai falta contestar esas cousas, creo, non? Perdona, pero te escoitamos todos. Quero dicir, ao mellor pensas que non se escoita, pero escoitamos todos. Vamos a ver, non queira vostede empezar xa hoxe tomándome o pelo. Acaba de facer un comentario fora de micro que escoitamos todos os que estamos en este pleno. Que non ten nada que ver co que estamos... Entende? Solamente eso, solo lle digo eso, mellor. Non empecemos xa... Partido Popular. Bueno, esperemos que empecemos con respeto. Ten moita razón o señor alcalde, pero para todos, verdad, señor alcalde? Como cando corta usted as palabras e diga tal. No, empezamos con respeto, no. Mire, lle vou a decir unha cousa a voceira do Bloque Nacionalista Galego. Paréceme moi ben que traballando nunha empresa privada teña que facer aquí as súas reivindicacións. E o sinto moito e o lamento, e que a súa directora, o seu director do seu centro privado no que usted traballa, na educación privada, pois que non exista, non tivera esa serie de problemas. Eso non é o que se está falando nesta moción. Lamentamos moitísimo que fora usted incapaz de ler esta moción, porque é moi clara, fala de 7 puntos. Non fala de un cheque bebé, non fala de unha aportación tal. Non fala de nada. Vostede ven co seu libro e con 2 notas aquí do seu traballo, da súa centro privado e dos centros educativos. Pero tamén lle digo eu tamén vexo cando lle piden a vostedes as reunións os distintas AMPAs. Por que non as reciben? Por que non reciben os distintos centros escolares? Porque eso está cheo de queixas o rexistro. A directora da Escola Infantil Galiña Azul de Perlío cansouse de solicitar a ustedes o Goberno de Fene, competencia do Goberno de Fene. E non facía nada. Nunca xamais na vida se tuvo que pedir por escrito. Pero aquí usted trae 7 puntos. E 7 puntos que están totalmente rebatidos. Debe de saber vostede moito da miña vida. Non, sabe vostede moito da miña vida? Se eu teño relación con Feijóo, non teño. Porque eu creo que na miña intervención dixen eu que era amiga de Feijóo, que tiña relación con él. Entón, non sei por que usted se vai polos cerros de Úbeda. Fale vostede da súa moción, rebata os datos, que a usted lle veñen impostos desde o Partido Socialista de Galicia e a mí me veñen explicado desde o Partido Popular de Galicia. Pero non se vaya polos cerros de Úbeda, porque nos vamos nós. Como comentábame ahora o meu compañeiro aquí, atende vostede a AMPA? Atende as AMPAs? Porque o está dicendo o meu compañeiro se as recibe, que yo pregunte se recibe usted as AMPAs. Recibe usted os centros educativos de Fene na súa competencia? E que se vamos a entrar en eso, entramos en eso. Evidentemente, o rexistro está cheo de reclamación, se a carpa para o ramo, se o acceso ao ramo. Hombre, por favor, non se enchan vostedes a boca. Se queren falar da moción que traen vostedes aquí en nombre do Partido Socialista, falamos da moción do Partido Socialista. Se queren falar vostedes da atención que dende este Concello se lle deu aos centros educativos, podemos falar da atención que se lle deu nas legislaturas na que Gumersindo Galego foi alcalde e este señor concelleiro de Servicios e aquela señora concelleira de Educación. De eso sí que podemos falar, porque se atendía a xente. E non me vai dar vostedes, nin vostede, a concelleira, o Bloque Nacionalista Galego, leccións da atención aos centros educativos deste Concello. Ni me vai usted a decir na memoria, porque nos podemos votar aquí toda a tarde, da cantidade de obras e servicios que se prestaron por parte do Goberno anterior. Vale? No. Me vai vostede a decir eso? Sí que yo podo decir. E o sabe vostede polos centros escolares. Me están dicindo aquí o meu compañeiro, atende a AMPA a concelleira de Servicios? Pois ao parecer usted non atende. Entende? Son as queixas que estamos a recibir e os centros educativos, a Galiña Azul, o centro de Cinteiras que volve a pedir outra reunión co señor alcalde. Cando se viu eso? Por favor. E sí que teño memoria. E atemos os 6 concelleiros que estamos aquí. Que deso se olvidan vostedes moitísimas veces, dos 6 concelleiros que estamos aquí. Temos moita memoria.
E o sistema que fixeron vostedes cando foi o plan COVID por pedir que vostedes lle acercaran un xel hidroalcohólico, que foron incapaces de facelo, que foron incapaces, é unha nimiedad con todo isto. Pero realmente aquí estamos falando de unha moción que vostede presenta e é incapaz de defender. Vale, hasta aí estamos. O Partido Socialista é incapaz de defender unha moción que trae, que é para facer ruído e política de pancarta, como é a sanidade, e a educación, etc. etc. E agora se van por los cerros de Úbeda de Fene. Home, non veñan buscalas, jolín, porque en Fene, por favor, que estuveron, que lle veu genial a pandemia, que lle veu genial. Por favor, que podemos facer un recorrido por todas as obras que están pendientes e as obras que fixo o anterior goberno nun só ano, Novamente, o Partido Popular minte. Minte. A diferencia entre nós e vostedes é que nós solicitamos que metan todo por rexistro, calquer necesidade que a metan por rexistro, para que quede constancia do que se ten que facer e do que se necesita facer, non de outras cousas. E vou informar, eu lle puxen un exemplo das escolas infantís. Se vostede quere saber onde eu traballo, pregúnteme, pero vostede está equivocada, Vostede está equivocada. Polo tanto, yo digo despois, se quere, non aquí, que non viga a falar do meu traballo. Igual que vostede non fala do seu, eu non viga a falar. Eu puxen un exemplo das escolas infantís, de unha realidade. Non mezcle o meu traballo, que eu son concelleira, como di vostede. Cando vostede di de abogados, es que non vengo de abogado, eu veño de concelleira. Pois eu o mismo. Pero coñezo a realidade das escolas infantís, por exemplo. No, pero eu poderei decir o que eu vexa necesario. E poño os exemplos que eu quero. Pero lle repito que este goberno di que metan todo por rexistro. Queremos saber o que se necesita e o que se pode facer. Non facemos por facer e logo... Non sei se hai algunha outra intervención. Pois pasamos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 4. Previa ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede da proposta de aprobación do convenio de colaboración da Agrupación de Concellos de Fene, Narón e Ferrol para a execución do proxecto conxunto Ártabor Inclusivo. Se os parece, en este caso, eu vou a explicar non a urxencia, sino a ratificación, porque o traemos a este pleno, porque, como poderían ver xa no convenio, xa empezaba esta solicitude, ten que aprobarse por todos os concellos e non queremos demorar máis, porque en caso de que se conceda toda esta subvención, lóxicamente, os prazos para executala son moi cortos. Por lo tanto, por iso traemos hoxe a este pleno para previa ratificación do mesmo. Non sei se hai algunha intervención. Sí, nos queríamos preguntar que cando se souperon que iban a existir esas subvenciones. Salieron esta semana pasada, que nos expliquen un pouco máis. Porque podemos entender como é a premura de un tema que teña un plazo e que haya que preparar un expediente, etcétera, etcétera. Pero, bueno, que nos chega así de repente como un punto extraordinario, sen máis explicación que acaba de facer o alcalde, pois non nos parece o máis correcto. Eu creo que despois explicalo, se queres, se lle explican no que é o No, por asunto. ausencia, queremos que nos explique a ausencia, por favor. Mire, a ausencia é a ratificación, xa sabe que en este caso é distinto. Pois como podrá comprobar, en caso de ter que justificar estas subvencións, aparte de ter que aprobalas por todos os concellos, os prazos, se non me lembro mal, xa non miro aquí, pero son dende o día 2 de marzo, polo tanto, xa empezou o correr o plazo. Por lo tanto, é de 2 de marzo ata o 31 de outubro. En caso de que teñamos que executala, é moi urxente. E como poden ver, pois foi, se non lembro mal, no mes de 31 de xaneiro, son 1 de marzo, Concello de Resolucións, son, en este caso, de... Vamos a mirarlle aquí, do mes de febreiro. Quero dicir, tuvemos un mes e pico para preparar, como ven,
un convenio con todos os concellos que non solamente é cousa de Fene, sino de outros concellos que son os que pasaron que preparamos este convenio. Non sei, algunha intervención máis? Procedemos a votar a... Perdón, para explicar o sentido do voto. O Partido Popular vais a ter as preguntas do señor alcalde, pois non poden convencer a nadie, salvo o seu equipo de goberno, que ainda que o trouxera o día anterior votarían igual, con tal de estar aquí xa están contentos. Pero a explicación é nefasta, o plazo é máis que suficiente, poidose dar conta de que era intención desde goberno, na comisión, en calqueira delas, de que se tiña pensado traer isto, o Partido Popular vais a ter. Perfectamente, sí. Lle pedira á voceira do Partido Popular que se abstivera de facer certos comentarios como o que acaba de facer. Ela non sabe se eu, en concreto falo de min, polo mero feito de estar aquí, estou contenta ou non. Por favor, lle pido respeto e educación. Vale? Retire na súa liña, pero procure ser un pouquiño máis comedida. Sigue usted nas mismas. É dicir, ten que vostede poñer a puntilla a todo. Señor alcalde, usted non di que hai que señor referirse alcalde, aos de momento teño a puntos. palabra. E a ver si por unha vez respeta vostede este pleno, porque empezo a estar cansado de que señor todas as alcalde. veces interrumpe usted a todo o mundo, e cando non interrumpe está por debaixo meténdose con todo o mundo. Por favor. Pode Teña deixarme a vostede un palabra. pouco de respeto. Alcalde, por favor, Vale. pode deixarme a palabra. Sí. Usted non di que hai que limitarse a falar dos temas en concretos. Estamos falando da urxencia do pleno. Entonces, cando dé a palabra, que se pronuncie sobre eso, non? Non o que lle pide, non é o que usted lle pide ao Partido Popular. Pero mire, yo pido ao Partido Popular e yo pido a todo o mundo, pero vostede fai un comentario que alguén, como ben sabe vostede, polo regulamento deste Concello, por alusións, pode pedilo, que o teñen pedido vostedes moitas veces. E por alusións, hai que sempre se permitiu en este pleno. Pois Creo, por alusións creo. hacia min que se referiron personalmente. Non é a miña intención faltarlle o respeto. O que pasa que non se intervén, entendo que vostedes están ben por estar aquí formando goberno, porque en absolutamente ningún punto, ni creación de orzamento, ni en ningún punto, ni na urxencia, ni nada, non se pronuncian de nada. Entonces, quero entender que están ustedes ben. Se están ustedes mal, o lamento, pero non é o problema do Partido Popular. Ben, se lles parece, procedemos á votación, porque isto é un debate completamente estéril e buscar confrontación porque sí. Non quere vostede falar de nada, solamente, bueno, pues de intentar faltar o respeto un día tras outro, un pleno tras outro, e a verdade, bueno, sí, eso é o que ocorre con vostede en este pleno. Procedemos á votación para a ratificación deste asunto para inclusión na orden do pleno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non hai ninguna, que algunha máis non vin levantada? Vale, correcto. Apróbase por maioría absoluta a inclusión no pleno. Pasamos logo a explicar en que consiste esta proposta de aprobación do convenio. Doulle a palabra á concelleira de Promoción Económica e Turismo. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, como decía o noso alcalde, o tempo que tivemos foi un mes e pico, e cando se traballa conxuntamente con dous concellos máis, pois a veces hai que esperar a que les den un paso para poder nos dar outro. Entón, bueno, pois xa sabes que en este caso é o motivo polo que ven de ausencia. O que quería comentar do proxecto Tanza é que trátase de unha subvención do 100% por parte da Concellería do Mar para facer un proxecto liderado polo Concello de Fene e que conta coa colaboración dos concellos de Ferrol e Narón, co obxectivo principal de xestionar conxuntamente unha actuación denominada Ártabro Inclusivo, a través de unha iniciativa que traballe na eliminación e valorización do lixo mariño da zona costeira do Golfo Ártabro Norte. Os obxectivos dos concellos participantes
é apostar por unha sociedade máis inclusiva, reforzando a conexión co ámbito da inclusión social e o pesqueiro, facendo actividades que valoricen os residuos. Así mesmo, apóstase por un desenvolvemento económico sostible baseado na economía circular. E, por último, poñer en conexión os centros de investigación e formación coa sociedade, na que se lle dea valor aos procesos e tamén aos produtos, e así como incentivar a innovación, o desarrollo e a investigación. Os resultados a obter co proxecto será potenciar a realización de actividades principalmente de mellora do medio ambiente e aproveitamento dos residuos do mar derivados do sector pesqueiro e dar visibilidade sobre a problemática do lixo mariño e unha mellor aposta pola economía circular a través dos refugallos do mar. Neste proxecto, a parte das administracións públicas, ábrese a participar aos colectivos de inclusión, ás actividades ocupacionais, laborais ou terapéuticas nos seus centros, e tamén nas universidades, con charlas de concienciación, a través da valoración do lixo plástico para obter un beneficio social, económico e ambiental, e promover a inclusión laboral das persoas coa realización das novas actividades productivas ou laborais. En relación co sector pesqueiro, pois tamén será fomentar unha maior sensibilización sobre a problemática do lixo. Con todo isto, e a modo resumen, o que se pretende con este proxecto é reducir o lixo mariño e unha mellora da biodiversidade derivadas das actividades de limpieza costeira e tamén das actividades de sensibilización. O total do proxecto para os tres concellos sería de 60.348,55 euros, dos cales o Concello de Fene, como líder do proxecto, asumiría 21.788,05, que corresponderían a adquisición de máquina, matrices e ferramentas, que serían destinados para o proceso de valorización dos refugallos derivados do mar, a instalación e posta en marcha da maquinaria e tamén o asesoramento e deseño do produto e implantación do proxecto. Como ben dixo o alcalde, o prazo para a execución do programa estableceríase dende o 2 de marzo do 2021 ata o 31 de outubro de 2022. E, bueno, non sei se quedou claro que é o proxecto en sí, penso que sí. Non sei se hai algunha intervención máis. Partido Popular. Queríamos que nos aclarara a concelleira que na súa cando empezou na súa intervención, na súa lectura do documento que trae, nos fai referencia que a financiación é do 100% por parte da Xunta, pero, sin embargo, despois nos fala da aportación do Concello. Se nos pode aclarar esos dous conceptos, anunciaremos o sentido do voto. Vamos a ver, dos 6.348 se van repartir entre tres os concellos. Esa é a subvención total. Se van a repartir entre... Perdón, non sei que dixen, discúlpame. Entre 60.348,55 se van a repartir entre os tres concellos. Cada un asumirán os gastos, pero dentro de subvencionables, e ao Concello de Fene o que lle correspondería sería 21.788,05, pero sempre dende unha subvención. Alguna pregunta máis? Ana, por favor. Alguna pregunta? Bueno, ainda tendo claro, a noso que nos queda claro é que a Xunta subvenciona o 100%, que o Concello non vai aportar nada. Aporta, pero despois o vai a recibir, tal como nos explicou a concelleira, non? O 100% é o 100%. O Partido Popular vai a votar a favor deste punto. Simplemente lamentar, creemos que sí que nas comisións vostedes xa estaban traballando en isto.
senón en 4 días non se traen estes proxectos aquí, nos gustaría que se nos tivera en conta esas faltas de respeto que non sei onde as ven tamén se producen cando a oposición que representa unha parte importante do noso Concello, senón a todos, ten que tamén saber coñecer os puntos, non un pataleo, é simplemente unha consideración dos votantes que representamos neste pleno e do Concello de Fene. Vostede o lunes e o martes, en outra comisión, os seus compañeiros sabían perfectamente, o señor alcalde, que tiñan pensado traer este punto. Adiantalo non lle frustraría para nada a consecución deste proxecto, e entonces, cando se pide respeto, que é moi fácil dicilo aquí por calqueira cosa, porque xa, o alcalde insiste, por certo, me din máis meus compañeiros que lle traslade, que tamén lles molestan as risas de outros compañeros de corporación, se usted non. Dito isto, o Partido Popular vai a votar a favor e esperamos que este proxecto sirva para cumplir o fin para o cal está previsto, que no cual nos parece moi interesante. Esperemos que así sexa. Procedemos á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 5, mocións urxentes. Non hai ningunha presentada. Polo tanto, pasamos ao punto número 6, rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, eu quería empezar por unha pregunta que se fixo na Comisión de Promoción Económica e queremos reiterala aquí. Se nos preguntamos polos paneles publicitarios, en concreto por 3 que están repartidos polo noso Concello. Nos o que lle preguntábamos a Concelleira de Promoción Económica, neste caso, se gozaba de autorizacións, evidentemente do Concello, non necesita licencia, pero, bueno, todos sabemos que cando o Concello fai unha obra, necesita unhas autorizacións, e máis neste caso, de augas, de fomento, etcétera, etcétera. Creemos que ten que ser así. A Concelleira nos proporcionou 2 papeles que, sinceramente, nada valen, que están firmados polo señor alcalde do Concello de Fene e polo propietario nun caso, sen ningún tipo de filtro, e queremos preguntar se solicitou o Concello as autorizacións pertinentes en caso deste Augas de Galicia, a Fomento, Camiño Inglés. Máis que nada preguntamos porque nos parece increíble que neste Concello un señor para cambiar as súas fiestras aí ou en calquer punto do noso Concello teña que pedir unha sarta de autorizaciones que son increíbles. Como Concello pode achantar unha pancarta publicitaria aí, esa é unha. Xa non vou falar das outras 2, porque está na cofradía, por moita autorización que dé a cofradía, hombre, está Puertos, está tal. Despois, a que está no polígono xa está na zona de Cabañas, propiedade privada. A ver, vamos a ser serios. Son necesarias as autorizacións ou non son necesarias? Pasou o filtro xurídico deste Concello, sí ou non? Pasou o filtro xurídico do Concello de Cabañas, sí ou non? Pola documentación que nos amosou a Concelleira, non é así. Nos gustaría que non lo explique. Tamén queríamos preguntar por si se ten previsto facer algo en relación cos parques dos pequenos no noso Concello. Primeiro, queríamos preguntar polo parque que está na Plaza Verde, que foi remodelado antes da moción de censura, uns 6 meses antes, no mes de maio do ano 2019, rompeu a cama elástica, podemos escoitar as queixas dos pais que están acudindo ali, que se lle puxo como unha especie de remendo, xa leva bastantes días e non se volveu a pasar. Tamén queremos preguntar que pasa cos parques do Concello no sentido de que non se avanzou absolutamente nada. Está o Parque de San Valentín feito a finalización do ano, está o Parque de a Casa da Cultura a finales do ano 2019, están diversos parques amañados do Colexio do Ramo, etcétera, etcétera, pero dende que entrou este novo goberno de parques non sabemos absolutamente nada. Solamente que se quitaron algúns elementos e que non se dispuxeron en outros. Teñen pensado facer algo o goberno municipal cos parques infantís? Despois, queremos preguntarlle desas queixas que existen, que xa lle chaman os do amaño do cono, porque onde está un bache, engaden vostedes un cono, pero por ali non pasa nadie a reparalo. En concreto, na Rúa da Torre, facendo esquina con onde está o Bar a Cepa, leva bastantes semanas un cono instalado ali. Despois tamén por detrás do Fusion se teñen pensado
pasar por aí a mañalo. En tema de personal, nos gustaría preguntar por que non se atenden a reclamación dun traballador que xa van en diversas ocasións que solicita o cambio de secretaría dunha comisión, máis é un traballador que pode estar afectado de alguna maneira con esta oferta pública que acaba de aprobarse, que está a punto de celebrarse, tal como nos comentaba a concelleira, porque non se atenden as peticións deste traballador e se lle sustitúe por outro. A verdade, creo que xa leva tempo cumplindo con a función, non? Tamén vemos que existe a petición de un profesional, dun policía, que solicita unha segunda actividade. Queremos deixar constancia que con esta pregunta nos gustaría, non é necesario que se nos conteste aquí, pode ser en unha comisión de personal. É unha petición do 9 de marzo do ano 2021, non? Tamén queremos preguntar por que a concelleira Cristina Moroño pediu a Casa da Cultura para ter unha reunión coa empresa Tendo Calidade, non? Se non se equivocamos co seu apelido, que creemos que foi vostede que o pediu. Tamén vimos que se solicitan ou algún paso de peatóns en San Valentín, na Avenida do Mar. Queremos preguntar se van a ter en conta, se xa se ten descartado, que se nos conteste un pouco por eso, non? Tamén vemos unha solicitude da Consellería de Medio Ambiente que solicita unha serie de pagos que se efectúen. Queremos saber se xa se abonou, é do 9 de marzo. Tamén queremos preguntar se xa se celebrou esa entrevista solicitada polo CEIP Centlleiras co señor alcalde. Esta creo que xa é a segunda ou a terceira vez. Despois tamén vemos unha reclamación dunha empresa polo tema do programa Xespol da Policía Local, que existe unha vulneración, un incumplimento da lei. Nos gustaría que se nos explicase aquí en que existe esa vulneración. Tamén solicitamos por escrito, xa fai máis de 5 días, que se nos especifique as funcións que estaba a realizar un traballador que ahora mesmo está de baixa. Volvemos a reiteralo, fixemos na comisión de personal, por escrito, volvemos a reiterar. Tamén por escrito existe solicitado polo Partido Popular as alegacións que se presentaron por parte deste goberno en relación con un expediente aberto por Augas de Galicia, que se nos remita, que se nos expliquen aquí no pleno que expediente é, por que se abriu, que alegou o Concello. Tamén queríamos preguntarlle por unha comunidade de veciños, en concreto da Avenida do Mar. No ano 2016, incluso se publicaba en redes sociais, perdón, no ano 2015, cando Cubentino foi alcalde, unha foto na que estaba o señor Cubentino, a señora Sandra, dicindo por fin hai un cambio de goberno, nos van a axudar, con un tema dunha impermeabilización dun muro duns garaxes, non? Resulta que nos entendíamos que o goberno non tiña que facer, pero esa publicación existe e están ali ustedes todos contentos, con parte dos veciños, vamos a buscar unha solución. A día de hoxe, desgraciadamente, non a teñen. Estamos no ano 2021. Mira que foi daquela foto que as cousas siguen igual. Pero o peor de todo isto, aínda que nos entendemos que non é competencia municipal, e vostedes foron a sacar a foto, non lles valiu de nada, nin a uns nin a outros. A pregunta é a seguinte: contestaronlle este é o concelleiro de Urbanismo a estos señores en relación coa fianza que lle solicitan, coa aval que lle solicitan para unha obra, que lle solicitan unha aval de 58.000 euros para realizar esa obra, que é superior ao que vai a supoñer o custe da obra, que estes señores hasta se viron obrigados a presentar outro escrito máis en xaneiro, declarando por silencio administrativo. Quero dicir, teñenlle pensado contestar primeiro, teñenlle pensado contestar a estes señores da comunidade de propietarios, teñen pensado baixar ese aval, que non ten sentido ningún, en que punto estamos, se nos pode aclarar, moitísimas gracias. Tamén queremos preguntar polos rebacheos, sobre todo na zona do Pazo de Barallobre, esta vez vamos a preguntar por aí, que non existe nada. No camiño de Río de Sá, se chama, Río de Sá, teñen vostedes aquelo feito un desastre desde hai máis de un mes, na Matadora tamén. Queremos preguntar se xa solucionaron as queixas do deterioro do camiño de Lubián a Sillobre polo mal estado debido aos maderistas. Lle preguntábamos no anterior pleno, como pode ser? Temos unha persona, se supón,
unha xente que se dedica única e exclusivamente ou que se debería dedicar única e exclusivamente para isto. Volvemos a ver pechada outra vez a vía que dá acceso ao colexio Os Casais, dende o polígono, polos maderistas. Hai unha absoluta falta de control coa labor que están a facer os maderistas. E non o di o Partido Popular, é que o din os veciños. Tamén queríamos preguntar por unha reunión que estaba convocada co asesor do Camiño de Santiago. Tamén nos facía un relato a concelleira de Servicios outro día das empresas que prestaban, das empresas privadas en contrato, ou sea, dunha maneira alegal neste Concello, e queríamos preguntarlle... Perdón un momentiño, reunión, que non te entendí. Reunión co asesor do Camiño de Santiago. Era unha solicitud que entrou por rexistro, nós non podemos ver absolutamente nada máis. Queríamos preguntar en que consistía, se foran vostedes a esa reunión, e que así aparecía no rexistro, se lle convocaba a usted. Bueno, o señor alcalde... Pode ser asociación, que ao mellor é da asociación, sí. Sí, pero estaba como non terminada a frase. Vale, pois... É que se lle convocaba a usted a esa reunión, que se nos podía explicar un pouco, como non poñía nin vicepresidencia, nin nada deso, por eso preguntamos. Tamén queríamos preguntar se, bueno, xa está sacado o plan da Xunta de Galicia, que debatíamos outro día co tema do apoio á hostalería. Víamos hoxe, en concreto, o Concello de San Saturnino, creo que Narón tamén, xa se adhería ese plan da Xunta de Galicia apoio á hostalería. Que ten pensado, salió o señor de Nabo de Galicia, o señor de San Saturnino, compañeiro de partido de voso, queríamos preguntar que ten que pasar, que ten que facer, o sea, que ten pensado facer o Goberno unha vez que se aprobou esa moción neste pleno, e tamén que horas xa están en vigor, que vai facer o Goberno municipal. Hai a pregunta que me quedaba da concelleira de Servicios. Outro día nos facía un relato de todas as empresas que están prestando servicios, empresas privadas que están prestando servicios neste Concello sen contrato de maneira regular, moi extensa. Nos no próximo pleno queremos que se nos conteste canto facturou a empresa Uso 29 no ano 2020, en concepto de que, Forestal de Pazos no ano 2020 en concepto de que, Jardín Celas en concepto de que e Arce en concepto de que. Que máis teníamos por aquí para preguntarlle a vostedes? En relación no outro pleno lle preguntábamos ao concelleiro de Facenda, porque se non se pagara, cantas facturas se pagaran do ano 21, non? No anterior pleno estábamos na primeira semana de marzo, no 4 de marzo, se non me equivoco, e lle preguntábamos ao concelleiro de Facenda cantas facturas do ano 21 se pagaran. 2 meses e uns días. Bueno, o podemos ver, ninguna. En aquel entonces, ninguna. Pero sí, o que podemos comprobar é que existen facturas do ano anterior que se pagaron cando comenzaron, e queríamos preguntarlle en concreto polas facturas do camión do lixo, a vostede ou a concelleira de Servicios, en concreto do camión de lixo que se acaba de adquirir fai prácticamente uns meses, no verano pasado, e que as facturas claman ao ceo. Se nos pode dar algunha pregunta, non existe unha garantía, por moito que se comprara ese vehículo, que esperemos que a resposta nos dixe, mire vostede na páxina no perfil de contratante, claro que xa o vemos, que é un vehículo usado, senón como se vai comprar un vehículo por eses cartos. Pero sí, o que queríamos preguntarlle é se é normal non esas averías, que o Concello teña que asumir todo isto. Non se lle deu ninguna garantía ao Concello. Queremos que nos o expliquen. Tamén queremos que nos expliquen como é posible que, existindo un proxecto para o asfaltado e o amaño con beirarrúas da Rúa do Carril, o Concello de Fene, a finales de ano, decidiu amañar ese camiño, asfaltando, eu non coñezco os términos, aglomerando, en base a que? En base a que proxecto? Porque aí existe un proxecto, xa yo digo, con tal que faltan 2 seccións, en base a que? E o máis importante, fai un mes que existe unha reclamación por parte de un señor no que di que solicita a reparación dos sumidoiros de aguas pluviais na Rúa do Carril de Barallobre. Podenos explicar a alguén que pasou aí nun camiño recén amañado cos sumidoiros das aguas pluviais?
Tamén nos chama a atención que vimos como que existía unha reclamación a nosa radio municipal, ao parecer, por unhas manifestacións vertidas, pois debeu de ser na propia radio municipal ou na páxina web. Entón, queríamos preguntar se se lle condenou algo ao Concello, se tivemos que facer fronte a algún tipo de sanción ou se estamos obligados a algunha condena de facer. Que se nos explique, por favor. Pola nosa... sí, tiñamos unha última... unha consideración, se non la poden explicar tamén. Vimos tamén que estaba o 16 de marzo por un parque eólico, de Cabeiro, que pode afectar, se nos pode explicar por que se vai afectar o noso Concello, en que sentido, se simplemente unha notificación para efectuar alegacións, se simplemente é un trámite máis, non? Tamén queremos rogarlle que repoñan, ou igual que no anterior pleno, que repoñan a bandeira que está no Xulgado de Paz, a bandeira de España. Tamén queríamos solicitar, preguntarlle ao concelleiro de Facenda, que nos presentou un borrador de orzamentos, nos lo presentou por correo electrónico, nos deixou unha copia. Cando van a vir os orzamentos municipais a debatir a unha comisión, me imagino, e a un pleno, nada máis. Moi ben, pois vamos a ver. Empezo contestando eu, me parece que hai dúas preguntas que teria que contestar eu. Tres. Vamos a ver. Entrevista co CEIP de Cintieiras, se xa se fixera, non se fixo todavía. Non se fixo todavía. O que sí que lle comento, como se comentou antes, lo estamos facendo a todos tanto a AMPAs como colexios, como directivas, que nos pidan a ser posible sempre todo por escrito, porque queremos que haxa constancia de todas as cousas que se piden. En os próximos días, me parece que xa a concelleira xa falou para poder quedar un día, se non lembro mal. Estes días están de vacacións, supoño que para a semana que ven teremos esa reunión. Isto por un lado. Despois, outra cousa que me preguntaba, a reunión, a que fun convocado unha reunión da Asociación de Concellos do Camiño de Santiago. Había unha asamblea ordinaria e extraordinaria da propia Asociación do Camiño para escoller a xunta directiva. En este caso, xa lles podo decir que continúa a mesma directiva que estaba hasta ahora. Era para dar conta dos orzamentos que houbera e das accións que se van a efectuar en este ano 2021. Eso foi a reunión que había. Era a Asociación do Camiño dos Concellos do Camiño de Santiago. Por outro lado, como ben me di, vamos a ver, efectivamente, despois do día 23 que remataba o plazo para as solicitudes das axudas á hostelería que tiña convocadas a Xunta de Galicia, en donde invitara aos concellos a que participáramos, este luns, estamos a mércores, este luns, pola tarde, ás 6 da tarde, houve unha reunión co vicepresidente da Xunta e coa conselleira de Emprego. Tivemos unha reunión para falar deste tema. Nos tiñan pensado dar en esa reunión os datos de cada concello para poder decirnos a que cantidades teríamos que facer frente polas subvencións que había pedidas. Non poderon darnos eses datos, o vicepresidente quedou en que entre onte e hoxe, sin falta, nos darían os datos, porque nos queren decir cantas axudas hai en cada concello, lóxicamente, para ver cal é o que temos que aportar, por un lado, e por outro lado, cal é o importe ao que vai chegar á Xunta e que teríamos que facer nós. En esa mesma reunión tamén se planteaba de 3 socios por parte dos concellos.
unha aportación de 800, unha de 1.000 ou unha de 1.200 en función de cada concello, ou unha fixa de 1.000, non sabían, era unha cousa que tiñamos que ir comentando en estes 2 días que quedaron. Bueno, hoxe, ata hai 20 minutos que baixei, ou media hora que baixei para este pleno, aínda non nos diron os datos. Se complica, a propia Consellería xa dicían que se estaba complicando, tiñan pensado dalos a semana pasada, a hoxe, ata fai unha hora, non nos diron os datos. Lóxicamente, non podemos darlle contestación, temos, xa lles digo, hasta o 30 de abril para incorporarnos a ese convenio, si queremos. Pero primeiro nos teñen que dar os datos, porque senón o Concello non pode, nos pasarán un convenio que dixeron que demandarían o luns, pero hasta que sepamos cantas axudas hai, de que importes estamos falando, lóxicamente tampouco nos piden o compromiso. Entón, temos que esperar a que o vicepresidencia nos envíe a cada concello os datos. Que ocorre? Bueno, pois se sabe que se son aportaciones de 1.000 euros, por exemplo, hai algúns concellos que xa poden dicir que sí, porque saben que no seu concello hai 8 locales de hostelería, ou 10, ou 11. Entón, se se poñen 1.000 euros, pois obedece a eses cartos. Claro, o resto dos concellos, o resto, a inmensa maioría dos concellos, pois non sabemos todavía cantas solicitudes hai, porque, claro, unha cousa é que haya 12 locais e que pidan os 12, ou mellor piden 6. Non se sabe, polo tanto, temos que esperar todavía a que nos faciliten eses datos. Supoñemos que o luns os teremos. Cando os teñamos, veremos que decisión tomamos con ese convenio, que xa lles digo, hai hasta o 30 de abril para adherirnos ou non adherirnos a ese convenio. Cando teñamos tamén información ao respecto, tampouco teremos ningún problema en informarlles de cal vai ser a decisión que tomemos. Vamos por orden, concelleira de Persoal e de Seguridade. O que falaba vostede do cambio, o sea, de un funcionario que solicita salir dunha comisión, unha das súas funcións, facer de secretario de comisión, e que nomea a secretaria municipal, polo tanto, claro, do tema que di do Policía de Segunda Actividade, cada 6 meses hai que pedir a dispensa de uniforme. Dentro de 6 meses recordo outra vez, porque sempre pregunta, entón, cando vexa é que hai que pedir a dispensa do uniforme. Sí que houve un escrito por rexistro dunha persona, bueno, por un tema que tuvo con un policía, non vou a contar aquí, evidentemente, os pormenores da situación, pero é unha discrepancia por unha multa, unha persona cree, o sea, esa persona cree que non estaba multado e o policía que sí, polo tanto, nos respetamos totalmente a decisión policial en este caso, porque despois dos argumentos do policía creemos que se non está de acordo terá que ir a outro estamento, pero non recurrila. E as funcións dun funcionario que solicitou por escrito, solicitounas todavía na... Claro, é que si... É que estou sorprendida, porque non sei que me está contestando de un veciño que protestou por unha multa. Sí, no, claro, vostede dixo dun escrito hacia un policía, non? Non lle preguntei nada deso. Un escrito que presentaba un policía en relación cunha segunda actividade. Sí, esa xa lle contestei. Sí que preguntou, Reclamación por normas xerais. Sí, eu tamén o teño escrito aquí. Unha reclamación a un policía. Bueno, pois nada. Reclamación por normas xerais ou algo así. Pois non sei, eu xa non sei. E o que comentou das funcións se lle entregarán por escrito, todavía o solicitou hai uns días. Xa o entregaremos. Sí. Sí, hai un detalle tamén, se me permite, que tamén é cousa que me quedaba aquí, alegacións ao expediente de Augas de Galicia. Efectivamente, se non lembro mal, pediron vostedes por rexistro o día 25. Estamos dentro do plazo hasta o luz para responderlle, pero non sei se non lles mandarían xa hoxe, a última hora. Pero hai varias, as peticións que fixeron de documentación están todas enviadas, ou debían de estar todas enviadas hoxe.
Xa digo que ainda estamos dentro do plazo, dos 5 días hábiles, polo tanto... Señor alcalde, sen poñer en duda que estemos dentro dos días hábiles, aparte xa o fixe na miña intervención, que eso sí que o teño apuntado, aparte de que queremos a documentación escrito, queremos que neste pleno, por parte da persona responsable da área, ou que quera contestar, que se nos conteste por que está aberto ese expediente, con independencia de que estemos dentro do plazo ou non. Ahora mesmo sí que non lle podo dicir. Sei que do de personal xa van máis de 5 días. Deste non lle podo dicir, pero nos gustaría que neste pleno se nos conteste, con independencia da documentación que queremos, evidentemente. Bueno, pois se queren, se non vos importa, xa lle contesto eu, porque unha vez que iniciei xa, que empecé a falar, isto ven por unha reforma, unha obra pequena que se fixo sobre a ponte do Río Cádabo, chegando aquí ao parque de baixo da autopista. Se vostedes, xa o verán nos documentos que llevamos a entregar, os soportes dun dos lados da ponte caeron, co cal había, a finais de ano, cando choveu tanto, había bastante perigo de que seguira caendo ese ponte. Se fixo ese traballo e se lle notificou agora a Augas de Galicia, se lle fixeron as alegacións pola posible sanción, o sea, estábamos en prazo de alegacións, se fixo a alegación e se mandou a memoria dos traballos que se realizaron. E aí está, esa documentación se lles vai a facilitar, xa digo, estes días a terán que recibir xa. Perdón, concelleiro de Facenda e Urbanismo. Boa tarde. En canto á licencia desa obra do edificio de San Valentín, hai que decir que as licencias son actos reglados, que teñen os seus informes xurídicos e técnicos. O aval que se lles imputa non é polo valor da obra, sino polo impacto da obra no espacio público, non pola parte privada. Na parte privada, o Concello non lle reclama un aval polo privado, lle reclama o aval pola afección ao público. E non é competencia do Concelleiro de Urbanismo rebaixar os avais. Non é esa competencia, é un cálculo feito polos técnicos. E é máis, un aval de 58.000 euros, que pode parecer moito nun ano, non é moito, son 2.000 e pico euros. É dicir, pode valorarse se é moito ou se é pouco, pero o que quero decir é que a comunidade dese edificio, para esa obra, non ten que poñer 58.000 euros na conta do banco, na conta do Concello, vamos. Ten que acreditar, ten que ter unha solvencia e unha garantía ao respecto do espacio público. E, en todo caso, é unha obra privada e unha solución privada a un problema privado. Perdón, pero tamén nos gustaría que nos contestase... Non lle perdono nada. Cando remate, se o alcalde lle dá a palabra, falará. En canto á pregunta dos madeiristas, obviamente, os camiños forestais e os camiños privados é dos propios propietarios dos montes. No caso, por exemplo, aquí da zona de Magalofes, desde Santa Ana hacia Magalofes, aí hai unha zona que se mirou, digo en concreto porque aí o sei, que son todos camiños internos privados dos propios montes. Que a xente se queixa, sí, tamén se queixan ao goberno municipal. E nós fixemos ao labor aí de inspección. No tema dos casais, efectivamente, hai cortas na beira da carretera, e hai eucaliptal na beira da estrada. Vai a policía local todos os días, e evidentemente que se corta o vial porque os eucaliptos están plantados na beira da carretera. E de que eu coñeza, este goberno está empezando a actuar nesa vía, cousa que con anterioridade creo que non se fixo demasiado, en controlar, primeiro, en eliminar os eucaliptos onde non poden estar, por norma, por lei, e por outro lado, ver de que, ademais, en coordinación coa responsable, en este caso, da Xunta de Galicia nesta zona, que nas zonas de corta, en esas zonas que non se pode repoboar con eucaliptos, que se respeten as frondosas e que, en todo caso, se repoboe con frondosas. Somos coñecedores de que xera problemas sacar madeira, é un problema, obviamente, máquinas de gran tonelaxe, pero no caso da Estrada dos Casais, ademais me consta que está a policía en riba, que houve ao principio bastante, pouca observancia das normas por parte dos madeiristas, agora están incluso baldeando e recollendo ao rematar. Eso é o que hai.
E somos conscientes que hasta que rematen de sacar a madeira desa zona, pois vai a causar certos problemas, como pode causar en outras zonas. Pero desde o Concello, a Policía Local, está supervisando e controlando e mirando de que todo se faga conforme a normativa, tanto de tráfico como das propias autorizacións. No último pleno non preguntaron polas facturas, preguntaron por rexistro. Preguntou o señor Gomestindo Galego, non me rebata, por favor, estes rogos e preguntas. Eu digolle que ese día non preguntou. Preguntou por escrito. Preguntaron por escrito. E se lles contestou. Se lles contestou. Cando ven vir os orzamentos, home, dixenllo, e me dixo, non virán a este pleno por urxencia toda prisa. Non, muller, tranquila. Comisión, sin urxencia, non pasa nada. Como di vostede sempre, os votos nos chegan, entón podíamos ter por urxencia ou para a semana. Tranquilidade. E con respecto ao parque eólico ese, efectivamente, está na oficina técnica mirando a ver se nos corresponde a nos facer algún tipo, por zona de influencia, nos pode corresponder facer algún tipo de alegación, eso xa será un pouco o enxeñeiro municipal o que valore se realmente temos algo que decir ao respecto. Antes de continuar, non sei se quería facer algunha aclaración. Sí, unha pregunta en relación co tema da licencia. Nos somos os primeiros en telo claro de que é un tema privado, por eso non entendíamos a foto, pero se vai tardar máis en contestar ou se ten previsto contestarlle a estas persoas que, polo que vemos, levan arrastrando este tema dende fai tempo, a ese escrito de silencio administrativo. E depois, sinto ser pesada, pero nos gustaría saber se os orzamentos, nós non tiñamos ningún problema en que o trouxeran este pleno. O que pasa que nos parecía exagerado un orzamento Mintes de novo, e ahora te interrompo. Claro, nos gustaría. Señor alcalde, non di o señor concelleiro que hai que respetar os turnos? Pois entonces, chame a atención. Claro, eu sigo falando, a ver se yo di os dos seus. Mire, o orzamento, se non lle parece mal, nos gustaría saber se vai vir a un pleno extraordinario, se vai vir a unha comisión, salvo que usted non teña previsión ninguna, porque estamos en abril, se o pode contestar, se non pode, pois non pasa nada. Queres contestar? O lunes de resurrección, creo que é. Correcto. O lunes de resurrección non é unha falta de respeto, digo que o lunes de resurrección será convocado. O lunes de resurrección é o pleno, non lle dá tempo, como Carlos, non aguanto los que se ríen. Cristina, por favor. Sí. Boa tarde. Bueno, pois dicir que sí, que penso que o día 9, que metín por rexistro a solicitude para o uso da Casa da Cultura para unha reunión coa empresa Tendo. Dicir que se solicitou a Casa da Cultura polo tema do espacio, porque para manter as distancias polo tema do COVID. A solicitude fíxena como Cristina García Moroño, non como concelleira. Polo tanto, entendo que o motivo da xuntanza non ten por que explicarse aquí neste momento, non? Justo. Ola, boa tarde a todos e todas. Eu non teño ninguna pregunta para a miña área. Xa contesté, penso, contestar as reunións A reunión de centieiras vai ser a semana seguinte ás vacacións, probablemente o xoves, depende do que confirme a directora. Ana. Bueno, pois boas tardes outra vez. Xa entreguei a documentación que se me pediu, por eso me extraña que me volva a facer as mesmas preguntas, pero volvo a responder o mesmo que na documentación que se presentou. A de Cabanas temos permiso do Concello. Temos, do Concello de Cabanas, claro. Permiso do propietario do terreo, que, como ben dís, é unha propiedade privada. E incluso temos permiso do arrendatario, aínda que o último non é preciso. O de Barallobre, xusto onde está ubicada a valla, pertenecen á cofradía esos terreos. E, por último, o que está situado ao lado da caseta de turismo,
Me preguntas si ten permiso do camiño inglés. Bueno, pois non, porque, entre outras cousas, non está dentro do camiño inglés, por iso non fixo falta pedirlle permiso. Baixo o plano de situación, me dixo o técnico do Concello onde podería ir, sin necesidade de pedir permiso. Polo tanto, non serei eu que poña en dúbida a valía e moito menos a profesionalidade do técnico do Concello. Marta, non sei, non, creo que non hai nada. Sí. Pregúntame por unha solicitude de pagos. Realmente, que vostede preguntaba por unha solicitude de pago que entrou o 9 de marzo en Medio Ambiente. Agora mesmo a verdade é que non teño constancia, aínda así, bueno, revisareino e contestareilles no seguinte pleno. Perdón, se me deixa... Penso, se non estou errado, son das autorizacións que se solicitaron do POS, que hai unha serie delas que hai que facer pagos. Posiblemente sean deso. De todo caso, se a concelleira o revisa, xa se non é así, xa lles contestaremos. Mar. Boa tarde. Con respecto ao Parque Verde, a cama elástica do Parque da Plaza Verde arranxouse 2 veces xa. Esta é a terceira que rompe. Entonces, pedimos unhos orzamentos para cambiar esa cama elástica, porque cada 2x3 esas peciñas de plástico rompen. Vale, daquela hai que cambiala. En canto aos parques, temos valorado o que son a reposición dos parques, salirá nun concurso, algún poderemos acometelo por obras menores. Cando teñamos o novo orzamento, será unha das prioridades deste goberno. En canto ao tema do bache da cepa, hai un problema cas tuberías, e témolo falado con augas. Entón, aí hai augas, hai un tema de gas e un tema de alcantarillado. Entón, están citados os tres para poñerse de acordo para solucionar o tema do afundimento da cepa. Non é que non seipamos que está. Estamos facendo os trámites correspondientes para poder arranxalo. Detrás do Fusion, repararás en canto se acabe a obra. O tema do bache que había ao lado do tema da parada de taxis está solucionado provisionalmente á espera de comprobar un tema de augas de abaixo. Con respecto ao tema de paso peatóns de San Valentín, estáse procedendo a pintar todos o que son os pasos de peatóns. Así que a San Valentín tamén lle vai tocar integralmente, non só ese paso. No tema de rebacheo está o tema de rebacheo de Barallobre, o de Camiño de Riosá, o da Matadora, todos eles incluído nun proxecto que se vai facer de contrato menor. Con respecto ao Camiño de Lubián, xa lle contestaron co tema dos madeireiros. Debe facer vento por aí. Con respecto ás facturas, non se preocupe que xa yo mandarei. Con respecto... Sí, non se preocupe, non teño problema. Con respecto ás facturas do camión do lixo, idem do lienzo, igualmente. Con respecto ao aglomerado do carril, non é un aglomerado, é unha solución provisional. Entón, eso é provisionalmente, mentras que non se execute ese proxecto que deixaron vostede nun dos caixóns que hai ali en contratación. Con respecto ao sumideiro e ao problema do carril, eso era un tema provisional, no obstante, o señor que se queixase desde fai máis de 4 anos. Entón, esa auga, vostede será coñecedora dela, e senón o seu compañeiro de servicios, porque eu personalmente estuve con ese señor, eu personalmente dixenlle que metera eso por registro, eu personalmente teño valorado esa actuación e eu personalmente atendín a ese señor. Pero antes díxome que levaba moito tempo así e que se lle inundaba o seu patio interior da parte de atrás, porque é unha casa que está enfrente á liña azul, non sei se vostede sabe cal é de color amarillo, ten unha parte de atrás e 2 portales,
Si, a súa baixante da súa casa está conectada e cruza a carretera, e esa carretera libremente, si, recolle auga polo outro lado, e hai que facer unha conexión de eso con un pozo, unha arqueta, e conectala a un pozo. Entón, está valorada. Con respecto ao tema de Radio Fene, pois, si, Radio Fene tuvo unha citación por tema dunha noticia, presentáronse para corroborar, eles nunca dixeron o que decían que habían dito, e quedou en nada. E con respecto á bandeira do xulgado de paz, está pedida, pero ainda non chegou. Penso que non sei se hai algunha pregunta máis, por outra parte. Se non, pois, non temos máis asuntos que tratar, damos por rematado este pleno. Moitas gracias. Nos vemos pois, ahora en media horiña.